Queremos facer voz e canto aos poemas de Ramiro, facer homenaxe á súa persoa, leal e fraterna, de cálida amizade, xenerosa. Aínda que mancados pola ausencia do poeta e o amigo, queremos hoxe dicir os seus poemas, os que conteñen as súas verdades, a súa palabra, a que non é o silencio da flor e espella a lágrima do vencer. Ben querido Ramiro, xa vai xullo devagando nas praias do Barbanza e o mar xeme por dentro na procura do seu amor máis forte cara á seca. Logo, en agosto, varan as enchousas, as illas fican libres de arredores e camiñan os homes sobre as augas. Eses días nos que os anxos malditos pasean entre as vagas multitudes e preguntan por ti. Eses días invocan a luz rara dos días da velloutita e nada frutifica na terra e nos camiños. Eses días que buscan a palabra a Deus nos nosos labios, que son illas lexítimas na corrente do tempo. Ti que serás leal á túa historia deberás afastarte como cómpre de min con lealdade, sen remorsos. E non será traizón, pois quen escolle do corazón os pasos e o camiño, aunque aquel sexa longo e dubidoso, non soe caducarse. Nunca pode chegar a traizoarnos. Non desexo, xa che dixen, ser mestre de ninguén. Nese lugar ao que dará chegado, xa estaba anteriormente o corazón. O fastío nocturno do areal cando agosto todo cateiga a vida como viño tan brando, todo foise polos meus ollos negros, para que vaian eles dormir o mar, con fonda aperta, o tempo, materia de naufraxio, saiban ser, e a de hoxe de luz. E nas illas fenezan, esvalarán agora, deliciosas na tarde, a procura das cousas dos seus nomes eternos. Hai 30 anos que fixei a miña residencia nesta cidade mártir. Xa non sei se amo máis os muros orfos ou o mar, que é a única paisaxe sen memoria, estas ondas iguais ás que araron os remos do trireme romano. Ás veces durmo na casa do enigma, outras durmo na casa do misterio, e para ben dicilo, nesa morada escura da traizón tamén pernoto ás veces. Nun pequeno país algo chuvioso, de certo occidental, porque se deita o sol no mar todos os días, escribe a súa historia o Capitán Inverno. Escribimos e lemos para pensar que non estamos sós. E estes versos só existen porque nalgún lugar neste preciso instante ti que te detés, que detés os ollos nesta páxina, fas un pacto con eles, senón serían nada. Se os deuses permitisen furtar algún lugar entre os que dormen, a carón deses días que demos, impacientes, os calendarios grises dos olvidos, para sen nós vivir, en desamparo da memoria da vida, diría que alí foi, nese cativo patio no que medran na noite as laranxeiras e prende no aire inmenso o arrecendo do azahar, onde quixera volver para sentirme o máis feliz dos grandes viaxeiros. Para chegar aquí, a este momento ritual, poderoso, máis do que pode selo unha traxedia grega. Os nenos do folión da praza do convento subiron os carreiros, invadiron herdades avarentas, trasfegaron carozos, toros, ponglas nun rosario de tardes. En tempo no que me fixen lobo solitario por motivos diversos, que non ven a conto mencionar, pero me sinto ben conmigo mesmo e debo estar disposto a acudir a esta cita que marquedes nun porto.